Sonia Iglesias desaparecía o 18 de agosto de 2010. O seu rastro perdíase sobre as 10 da mañá no centro de Pontevedra cando ia a unha tenda de reparación de calzado da rúa Arcebispo Malvar. As alarmas saltaron ao mediodía despois de que non acodera ao seu posto de traballo nunha coñecida tenda de roupa. A última persoa que a vira fora a súa parella e pai do seu fillo de 8 anos, Julio Araujo. El objeto de mi comparecencia no es otro que agradecer públicamente la solidaridad mostrada con la familia de Sonia Iglesias durante estos difíciles días, por todos los ciudadanos, por sus amigos y por sus compañeros de trabajo. O 24 de agosto a policía localizaba a carteira de Sonia na Xunqueira de Alba, moi preto do Bao. 2 días despois os axentes poñían en marcha un rastreo en profundidade, buscando no río Lérez, no encoro do Pontillón do Castro e en varios montes pontevedreses. As batidas contaron tamén coa colaboración veciñal, pero non deron resultados. Todos los pontevedreses se han volcado muchísimo con nosotros desde el principio, lo cual agradecemos enormemente y desde aquí les pedimos que nos sigan apoyando el próximo día 25. En xullo de 2012 parecía que a busca collía pulo e o xuiz encargado da causa imputaba a Araujo tras detectar contradicións nas súas declaracións. Tamén a investigación conseguira situar o seu móvil preto da zona na que apareceu a carteira de Sonia. Pero a investigación volvía a decaer ata que en 2015 a Audiencia Provincial decretaba o arquivo provisional do caso e levantaba a imputación contra a parella da pontevedresa. Os que seguiron na loita foron os seus familiares. Dende un primeiro momento desconfiaron de Julio Araujo e sempre pediron que a desaparición de Sonia fora considerada un caso de violencia de xénero. 7 años interminables sin saber nada de Sonia, mi hermana. Cada ano, dende hai 7 no aniversario da desaparición, maniféstanse polas rúas de Pontevedra, arroupados por numerosos veciños, reclamando xustiza.